Hola amigos e amigas, aquí estamos saludando a toda a xente do canal do YouTube de Vídeo Xián, vale? Que ademais hoxe teñen, este ano, teñen doble traballo con nós, porque teñen a Panorama City, que xa sabedes que é o novo proxecto que estrenamos, o sea que estad atentos aos vídeos que vos vayan colgando, porque aí ídenos a poder seguir. Ahora sí, sobre todo visitádnos nas festiñas, vale? Un saludiño para todos e o noso agradecemento por axudarnos na nosa labor, que sempre é importante, a Vídeo Xián, vale? Veña, saludos. Todo público, ¿dónde vai? ¿Dónde vai? O fotógrafo non está aí. Xa acabou. Xa acabou, pois ten que volver ao ritmo da música. Empezamos para a esquerda, acojonamos o da televisión, atención. Esquerda, esperar aí. Dereita, ai. Isto cojona, máis rápido, mira.